Vou ler A morte do capitán, un conto de Eliseo Alonso que está nos Contos do Miño. Foi nos mornos días da primavera. Os rapaces da escola ían pasar os seus recreos nos lameiros do Fial. Alí agonizaba, dende xa había 2 días, o cabalo, case que un medio esqueleto co coiro apegado aos osos. Enxames de moscas azuis, as noxentas vareixas, reboaban e apegábanse teimosas nos beizos, nas orellas e nas partes cavadas do capitán, sen que el puidese facer aqueles súbitos movimentos de pel que se escorrentaban. Polos ollos tristeiros e húmidos, como a un serán de orballo, esvaíanselle ao capitán as derradeiras visións dos frescos lameiros onde hai pouco pastaba entre os recendos de ababas e chuchameles. A visión dos regueiros de cristal e a fogaxe das finas eguas que el nunca puidera cubrir. No mérito dos seus traballos pasados, quizáis non pensase o capitán, porque non era home, ni siquiera estaba agremiado nos sindicatos. Os rapaces da escola, poida que adiviñando ese doloroso intre do cabalo, permanecían calados e con máis dignidade que os ministros de Estado concedíanlle a súa máis alta condecoración, a de estar quedos e non facer barullo. O capitán de lombo combado e o seu cabaleiro eran aínda hai poucos días servicio e risa de toda a aldea. Cando ao anoitecer pasaba camiño da fonte a darlle de beber, o Demetrio ía a carrancho del sempre dándolle as costas ao cabezal, na mentres cantaba coplas a toda altura ou fumaba, botando abaixo as chupadas un pitillo que alguén lle dera. O Demetrio era o grande cabaleiro destes tempos, que lle viraba as costas ao que dirán dos homes que leen xornais e bican o anel dos bispos. Aló pola estrada, o capitán, sen importarlle ren o barullo dos automóviles, abaneaba os seus ganchos de 4 fungueiros, todos os días camiño do porto de mar a esperar as fanecas, que ese era o peixe no que o seu dono se tiña especializado, así como outros, o mesmo que nas carreiras, ían aos xurelos, ás sardiñas, aos pacháns ou aos mariscos e polvos. Hai faneca, viviña. A freguesía do Demetrio compúñase case que toda de familias que tiñan unha persoa adoentada, que pouco a pouco ia queimando os cobres en medicinas, ata o día que xa quedaban a deber as fanecas que o Demetrio fiaba. Eran enfermos de peito e outros que por receita dos médicos tiñan que manxar peixes brancos. Na casa da señora Carme, que levaba a súa filla moi mala, ia xa para 3 anos pola Santa Comba, o capitán detíñese na porta sen que naide o mandase parar. O mesmo facía na casa de don Estevo, a réxime por mor do estamo, e logo, a 1 kilómetro afora, na cancela das brasileiras, que sempre ceaban fanecas, discutindo moito o seu prezo e pedindo derradeiramente unha fanequiña de contrapeso. O Demetrio, ia sendo hora de o dicir, era solteiro e estaba medio baldado de nacemento. Vestía un traxe de pana cheo de lamparóns e na cabeza, completamente careca, levaba unha gorra que semellaba ter sido o branco dun cazador. Era amarelo, mesmo que o San Benitiño da igrexa, e moita xente, entre ela un que estivera en Cuba, non lle mercaban fanecas porque ao noso bo cabaleiro sempre lle caía o pingo.